Un referente que te inspira? Dous, vale? A miña nai e Miguel Lores. Algún rincón en Pontevedra que digas este é o meu sitio? Campiña de Santa María. Un libro ou unha película que haya marcado? No publiques mi nombre, Cristina Fallarás. Cando era moza, bueno, esas pelis que te marcan, Reality Bites. Eu quería ser como Winona Es Ryder. algún soño pendente? Queríame moitísimo que Ana Pontón fose presidenta da Xunta de Galiza. Que temos entre mans? Temos a Multiesport. Parece que pero é un Multiesport. Temos que empezar xa a programar os Feroz 26. Temos a programación do Orgullo. Estou co tema do 25N. Bueno, cositas. Sí, esos espacios convirtes en sitios tan guais. O mercado ofréceche unha cousa que a mí me mola moito, que eu a vi moito en Portugal, un equipamento público onde podes programar cultura e onde podes tomarte algo. Volver a organizar cousas como Sétima Feira, organizar vermús. Recoméndanos a alguén. 3. A Lolo. Perfecto. Moita xente. Pero aparte, moitas xornalistas moi comprometidas, feministas aquí en Pontevedra que Penso teñen que a IA vai a cambiar o mundo. que os avances sempre son positivos. O beneficio social que pode ter, lexislar nesa dirección, protexer a creatividade, protexer as persoas. Pero ollo, é o que é. Detrás desa inteligencia artificial hai sesgos. Ten un sesgo machista super importante. Porque está programada na súa maioría por homes, que non quere dicir que sexan machistas, pero que tampouco teñen, algúns deles, perspectiva feminista. Vale, o teu prato galego favorito? Non é galego. O polo asado con limón. De onde é ese plato típico? Do Coren. Con salsita desa que che poñen e limón. Eu sempre creo que as xeracións futuras son mellores que as anteriores. Porque eu Sí. estou un poquinho farta do tema este da meritocracia. Si quieres, puedes, mentira. Buscar o que te fai feliz, porque creo que é a clave para todo.